A directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández, participou esta mañá xunto co alcalde Manuel González e varios membros da Corporación Municipal no acto inaugural da nova Biblioteca Escolar do CEI Plurilingüe de Outes. A Xunta fixo unha achega duns 55.000 euros para a reforma deste espazo, integrado no Plan LIA 3 de bibliotecas escolares, de cara a mellora das competencias de lectura, escritura e habilidades investigadoras e de uso da información por parte do alumnado. Un modelo de biblioteca pola que apostamos cunhas fortes inversións en mobiliario, en equipamento, en rehabilitación de espazos, bibliotecas que teñen dotacións moi variadas, non solamente de fondos bibliográficos, sino que temos moitos recursos que permiten ao alumnado traballar dende a robótica, a programación, a experimentación, o fomento da creatividade, teñen espacio de grabación, edición de vídeo, de audio, son espacios multiactividades, non, que permiten ao alumnado do CEI de Outes, pois desarrollar aquilo polo que sinta interese, curiosidade, en todo momento despertar a súa curiosidade pola aprendizaxe. Para a nosa nova biblioteca supón que o que levamos soñando moitísimos anos, no? Que ofrecer ao noso alumnado todas as posibilidades que temos agora con a nosa biblioteca. Nós somos un centro que traballamos o enfoque comunicativo nas linguas, polo cual necesitamos unha radio, necesitamos unha aula onde o alumnado poda gravar os seus guións de radio, de televisión, un espacio onde se poda dar cabida a todas as inquietudes do alumnado. O novo espazo, de preto dos 300 metros cadrados, permitirá aos alumnos deste centro educativo poder realizar infinidade de actividades que contribúan ao fomento da lectura e tamén a experimentar con outro tipo de recursos. Pero non só iso, pois a idea é que beneficie tamén a toda a comunidade educativa. Non só nos nenos, sino que nos pensamos nos espacios do centro que sean para a comunidade educativa, é dicir, para as persoas que habitan Outes, que están en Outes, que son de Outes e que necesitan un espacio, pois se un día teño que vir a gravar un vídeo, pois terás o vídeo da nosa biblioteca a túa disposición. Se un día necesito buscar documentación sobre un tema, podo vir aquí, eu necesito un ordenador. Ese é a nosa aposta. Dende a dirección do centro agradeceron o investimento realizado, froito da colaboración de 3 administracións. Ademais da Xunta, tamén colaboraron no financiamento das obras o Ministerio de Educación e o propio Concello.